resposta da xente e a ver se isto funciona. Home, a día de hoxe, para unha poboación de 100.000 personas que pode haber na Costa da Morte, unha poboación potencial, temos 13.000 seguidores nas redes sociais, creemos que temos unha comunidade de unhas 15.000 personas entre o diario, os deportes e demais. Creemos que hai unha referencia bastante boa a nivel informativo na Costa da Morte, e cada cousa que facemos un pouco, pois a xente se entera, non só a xente que está conectada a internet, que non é o ningún 50% seguramente dali de unha comarca envellecida, dun país envellecido como este, pero ainda así se vai enterando. Ademais, nese momento que pasa na Costa, digo, parte da empresa Galinus nace un pouco con ese vocación de servicio público, e alrededor de do que é un xornal normal que fala de, pois, de actualidade política, social, festas, deportes, tal, ten outros servicios adheridos, como é, bueno, algo de fútbol da Costa, que logo falaremos porque o fútbol da Costa ten unha entidade propia ali na zona. Ten tamén algo de motor, que tamén ten moita potencial. Temos un servicio que se chama Salva Caderos, da man dunha veterinaria, da Clínica Veterinaria Argos, que eles fan un traballo de canceira encomiable ali na zona, e a través da rede, a través do Facebook, a través dun blog, nos publicamos os canciños que buscan familia, e a raíz deso pues, estamos creando dúcias e dúcias de novas familias. Temos un servicio de horarios de autobuses, ali o servicio de transporte colectivo é terrible, hai tres empresas adxudicatarias, os horarios cada un pon o seu, o sea, pasan cousas tan extrañas como que para ir de Fisterra a Santiago tardas 3 horas e tens que facer transbordo polo medio, non sabes se nese transbordo tens que esperar 1 hora ou tens que esperar 5 minutos. Nos temos un espacio no que recollen todos os horarios conxuntos, temos unha xenda cultural bastante completa da zona, temos unha páxina de recunchos onde poñemos non só os máis habituais, sino tamén así algún segredo, que nace un pouco para servir tamén de comunidade, non? O que falaba Rocío tamén. Entón, a idea que quería meter antes de nada, ese concepto de sustentabilidade, que a día de hoxe vemos como nacen proxectos tamén, e non digo que ese sea o único método de que nazca un proxecto, que o ideal sería nacer con un orzamento inicial fantástico e unha estrutura de 10 ou 20 ou 50 traballadores e demais. Pero a día de hoxe a cousa está moi canina, e vivir da publicidade é complicadísimo. E nos partimos de unha base de un traballador a media xornada que compaxina labores coa empresa e que se vai peleando a editar novas e ademais algo de papel comercial. Entón, a partir de un traballador, pois intentar ir xerando unha estrutura, non? O sea, o que quero dicir, un pouco Galicia Confidencial máis ou menos sigue a mesma estrutura, certo, outros xornais locais que van nacendo van dende abaixo. O Gallá pudésemos meter agora 100.000 euros de orzamento e estar, pero sin un plan con